A situación da atención primaria centrou boa parte do pleno ordinario de Ribeira, no que se someteu a debate unha moción presentada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Ademais de reclamar a incorporación de profesionais para completar o cadro de persoal do Centro de Saúde ribeirense, demandan a cobertura de todas as vacantes e baixas por vacacións. Na actualidade, unha das prazas de Medicina de Familia leva máis dun ano sin cubrir, o que máis que en torno a 1.500 persoas non teñen médico ou médica de referencia. 4 das prazas están cubertas eventualmente, xa que a 3 das profesionales marchan o 31 de agosto e 8 na primeira quincena de xullo. En agosto haberá unha xubilación, o que nos leva a que falten 6 médicas de familia dos 14 que ten que haber. Ademais, as vacacións, as incapacidades temporais e os permisos nunca se cobren. A iniciativa contou co respaldo unánime da corporación agás no punto relativo á colocación dunha gran pancarta nun edificio público. Aquí o concelleiro socialista Francisco Suárez Puerta optou pola abstención, ao considerar que podería estar a pervertirse o uso das instalacións públicas, abrindo a porta a outro tipo de mensaxes. Durante o pleno debateuse tamén unha pregunta presentada polo PP relativa aos avances da variante e a viabilidade do estudo alternativo. O alcalde informou que se darán a coñecer as conclusións deste informe e se porán a disposición pública de toda a cidadanía nos próximos días. Seguimos con ese compromiso que adquirimos coa veciñanza no seu día cando nos presentamos ás eleccións municipais. Presentarase públicamente para que todas as persoas que queiran ver ese estudo que o podan coñecer en detalle. Tamén estará a divulgación a disposición de todas as persoas de Ribeira a través da páxina web. E tamén me gustaría incidir en que, xa que nos bota en cara que hai ese tempo que non presentábamos o informe, tamén me gustaría indicar que hai tamén outras cuestións por parte da Xunta que tamén me gustaría que o seu grupo nos facilitase ou que nos apoiase en outras reivindicacións, como por exemplo que esa circunvalación, que hai un orzamento de 1 millón de euros, creo lembrar, dos orzamentos da Xunta para este ano 2025, estamos en xullo de 2025 e aínda non se executou nin un só euro.